Ola, son Aranza e veñovos a falar do problema que estamos tendo co tema do pastoreo ahora mismo ca sequía. Supoño que será toda unha sorpresa ver as nosas vacas a esta hora do día dentro da corte. É a medida que temos que tomar porque nos prados a comida que nos queda é moi pouca e aproveitamos para darlle a comida en presebe polo día. Está claro que o noso lema de manter pastoreo o levamos como bandeira e seguimos con el, pero aproveitamos as horas da fresca, desde as 7 da tarde ás 6 da mañá, para mandalas aos prados. As 11, 12 horas están fora pastando pois o que queda, porque que nin as brañas nos están respondendo como outros anos. Temos secos hasta os xuncos. Aquí a maiores podemos compensar un pouquiño o estrés por calor destas temperaturas que están secando todo, pois cos nebulizadores, temos unhas cuadras frescas que teñen boa ventilación, onde hai poucas moscas, e como podedes ver, a comida que lles estamos aportando son partes das reservas que outros anos recollemos para o inverno, as están comendo xa. É dicir, un dos silos xa vai máis da mitad consumido. Pois nada, estamos aquí nunha das nosas brañas, que eran os pastos que nos salvaban sempre o mes de agosto, porque, bueno, a ver, o brao sempre hubo, o calor sempre hubo, e as brañas eran o noso recurso para as épocas da sequía a que estábamos acostumbrados. Este ano, como vedes, pois temos as vacas secas e nin tan siquiera os xuncos están verdes. É dicir, isto é increíble. Que esta braña este así é algo sorprendente, que xa temos claro que agosto vai ser así, e setembro, por favor, que veña a chuvia para poder ter algo de pasto para o mes de outubro.